Moi bo día a todos, a todas. Hoxe nesta rolda de prensa, en primeiro lugar, quero dar conta de que acabamos de manter un encontro con persoas afectadas pola situación que se viviu nas residencias de maiores, unha situación que é a cara máis dura e máis dramática do fracaso na xestión da crise da Xunta de Galiza. Permitídeme poñer sobre a mesa algúns datos que poñen isto de manifesto. Estamos falando de que case a metade das persoas falecidas ao longo destas duras semanas foron persoas usuarias dunha residencia. A este feito xa dramático temos que sumar que houve centos de contaxiados e contaxiadas tanto nos persoas residentes como en persoal. Teñamos en conta que en Galiza hai aproximadamente unhas 20.000 persoas usuarias dunha residencia de terceira idade e o feito de que case a metade das mortes por coronavirus se concentre precisamente neste colectivo pon en evidencia que algo fallou á hora de xestionar esta crise. Vexamos que evidentemente isto significa que se necesitan repensar e dar explicacións e tamén atender e entender as demandas que neste momento están poñendo sobre a mesa as persoas que teñen a unha familia nunha residencia que, se é duro en xeral vivir o confinamento, creo que moito máis coa incerteza de saber que podería estar pasando a un ser querido nunha residencia. É evidente que no problema que estamos abordando fallou a previsión, fallaron os protocolos, fallaron as suspensións e tamén chegou tarde a Xunta de Galiza á hora de abordar esta situación e parece que estivo máis pendente da patronal que pendente do que estaba pasando ás persoas usuarias desos centros. E hai un problema que é un problema de fondo, que é ese modelo privatizador. De feito, temos un dato que é moi evidente. Galiza conta con 223 residencias, só 24 son de xestión pública e o relevante é que nestos 11 anos se foi a Xunta de Galiza incapaz de construir ningunha soa nova residencia, foi incapaz de crear ningunha soa nova praza en residencias de maiores e isto evidencia a aposta que fixo o Partido Popular pola privada e por non impulsar unha rede pública que garanta unha atención digna ás persoas maiores. Está claro, e vímolo nesta crise, que non se pode mercantilizar o dereito a un trato digno na vellez e que é necesario un cambio de modelo. Por eso nós hoxe tamén asumimos coas persoas coas que estivemos reunidas un compromiso, en primeiro lugar, para demandarlle á Xunta de Galiza que ten que planificar unha volta á normalidade destos centros. Sabemos que hai moitas persoas que levan casi 2 meses illadas con problemas cognitivos e que necesitan poder volver a ter ese contacto coas súas familias. Hai que facer un protocolo claro que poña por diante a necesidade de que se tomen todas as medidas para evitar contaxios, pero que permita unha certa volta á normalidade e que permita que as familias podan volver a facer visitas. Tamén entendemos que é necesario investigar que pasou. Non podemos dar por boas as explicacións que ten dado a Xunta até este momento porque son insuficientes e claramente non quere asumir as súas responsabilidades e consideramos que unha vez que acabemos o proceso de desescalada hai que abrir unha investigación para saber que pasou e evitar que unha circunstancia así poda volver a repetirse no futuro. E, por último, entendemos que a clave é o cambio de modelo, que temos que apostar porque a atención ás persoas maiores non se mercantilice, sino que se poña por diante que isto é un dereito fundamental e que hai que garantilo desde o ámbito público. Ben, e a segunda cuestión que hoxe queremos abordar nesta comparecencia ten que ver coa convocatoria que nos fixo a través da Televisión de Galiza onte o señor Feijóo. Eu insisto en que nos parece unha falta de respeto que non se garden nin tan siquera as formas en democracia, porque nunha democracia as formas son importantes. Teríanos gustado coñecer esa convocatoria de primeira man e non a través dos medios de comunicación. En todo caso, demostrase tamén como entende o diálogo o señor Feijóo. En todo caso, en relación coa xuntanza de hoxe, desde o BNG, imos trasladarlle a Feijóo
que nos parece unha temeridade convocar eleccións no medio dunha pandemia e no medio dunha convocatoria de estado de alarma. Non somos os primeiros os que nos gustaría que se celebrasen as eleccións canto antes, pero por riba das cuestións electorais está a saúde dos galegos e das galegas. Teño tamén que decir que non podo esconder a sensación de que teño de que esta reunión é un formalismo, un trámite, porque a decisión está tomada. Non está tomada de hai un par de días, sino está tomada desde o momento en que Íñigo Urkullu anunciou no Parlamento Vasco que quería que a cita electoral se producira no mes de xullo. E vemos de novo a Feijóo como vai a rebufo do que decide o Lehendakari. En todo caso, o que ven desde aí até o de agora non é máis que un intento por vestir unha decisión política, unha decisión que está tomada e que unha vez máis nos demostra que Feijóo vai a rebufo do que deciden en Euskadi. É tal esta subordinación que mesmo hoxe estamos convocados a unha reunión pola tarde, porque pola mañá en Euskadi vai a celebrarse unha xuntanza entre as forzas políticas, me imagino, porque quere que ter certificado que vai haber unha convocatoria no mes de xullo. E digo que esta decisión está xa tomada porque o certo é que os informes que nos remitiu ás 2:30 da tarde o presidente da Xunta onte, nos desde logo non queremos que avalen que sexa seguro activar unha convocatoria electoral no mes de xullo. Mais ben, o que vemos son informes inconcretos e contradictorios onde as previsións sobre novos rebrotes non coinciden e, en todo caso, todas esas previsións están condicionadas a como se produza a fase na que estamos agora mismo, que é a fase de desescalada e a capacidade que teñamos para facer un control de casos. Por lo tanto, o que vemos é que o informe que nos remite a Xunta de Galiza non garantiza que podan darse as condicións sanitarias para poder votar con total seguridade. Ademais, se analizamos esos informes, o que vemos é que hai unha serie de salvidades que cuestionan que en xullo se poida votar con garantías sanitarias. Dignos que son moitas as interrogantes que existen para predecir a evolución do virus, interrogantes que fan que a evolución presente e futura da pandemia sexa altamente impredicible. Non chegan a decir, e cito textualmente, que non hai unha bola máxica que permita saber como vai evolucionar o virus. A duración da pandemia din que pode estenderse a 18 ou 24 semanas até que se acaden altos niveis de inmunidade entre a poboación e tamén di que o nivel de susceptibilidade da poboación segue a ser moi alto pola pouca circulación da infección en Galiza. Estos informes descargan na cidadanía a responsabilidade de calquer repunte do coronavirus ao fixar como condicións indispensables para evitar o rebrote o distanciamento social, cumprir coas medidas hixiénicas e coa etiqueta respiratoria recomendada. Alertan, ademais, sobre o risco de entrada de persoas de outros territorios con maior nivel de contaxios e avanzan que estas empezarán a chegar a finais de xullo. Di, ademais, que poderá haber un repunte de transmisión do virus en xullo, obrigando a medidas de mitigación xa abandonadas. E como se isto puidese ser un argumento tranquilizador, o informe sinala que, en todo caso, agosto é probable que sexa peor que xullo. Polo tanto, vemos que as previsións que hai no propio informe que nos remite a Xunta de Galiza non din que sexa seguro votar en xullo, máis ben do que nos alertan é que estamos nunha fase na que non sabemos que vai acontecer, que non poden ter unha previsión de como vai a producirse a desescalada e, por o tanto, si vamos a ter novos rebrotes ao longo destos días, e o que fai o informe é poñer o foco en que é unha temeridade activar un proceso electoral no que non hai garantías sanitarias e nós tamén creemos que tampouco se dan as garantías democráticas. De feito, quero salientar esta cuestión, o propio informe da Xunta de Galiza di que hai que prever que se poden desconvocar de novo estas eleccións por risco evidente de brote de coronavirus.
En fin, penso que esta propia previsión deixa en evidencia a incerteza que quere introducir Feijóo cunha nova convocatoria electoral e abonda un pouco na idea de que isto é unha temeridade porque non temos garantías sanitarias para que os galegos e galegas podan ir a votar en xullo sin que eso sexa un risco para a saúde e sin que iso supoña unha ameaza de rebrote precisamente do coronavirus. Ademais, eu quero lembrar que seguimos en estado de alarma e que hai 2 meses o conxunto das forzas políticas entendíamos que non se podían convocar unhas eleccións nin celebrar unhas eleccións en pleno estado de alarma e tal era así o acordo que tiñamos que aparece literalmente no DOGA polo que se suspende a pasada convocatoria que a cita electoral só se activaría unha vez que se levantara o estado de alarma e de emerxencia sanitaria. O estado de alarma sigue vixente e, ademais, as previsións indican que para poder facer unha desescalada con éxito este instrumento vai ter que seguir funcionando como mínimo até finais de xuño. Por o tanto, non hai garantías sanitarias porque non se sabe nin como pode evoluir o virus, nin como vai producirse a súa evolución durante esta fase de desconfinamento. E nos insistimos que somos os primeiros que queremos eleccións, pero que por diante deso está a saúde dos galegos e das galegas e que estas eleccións se podan celebrar con total garantías democráticas e sanitarias. A min pareceme moi extraño que ao dono dunha cafetería Feijóo non lle poida dar ningunha garantía do que poderá facer a semana que ven, pero que si lle diga que vai poder votar dentro de 54 días. É moi extraño que o Goberno obrigase a pechar durante 2 meses ao conxunto da poboación nas súas casas para evitar contaxios e que agora Feijóo queira obrigar ao conxunto dos galegos e das galegas a acudir a concentrarse en colexios electorais con cento de persoas manipulando sobres, papeletas, urnas, unha movilización e concentración de case 2 millóns de persoas no noso país. Non sei se isto é responsable no medio dunha pandemia. Temos, ademais, o exemplo do que aconteceu en Francia. Vimos como eleccións celebradas durante as pandemias o que trouxeron foron baixísima participación e anulación da segunda volta tras comprobar que non se daban as garantías para votar. Por lo tanto, nós pensamos que si sempre é necesario o principio de precaución, moito máis nunhas circunstancias como as que estamos vivindo a día de hoxe. Cremos que é unha tremenda irresponsabilidade e unha temeridade poñer agora mismo unha convocatoria electoral no medio dunha pandemia na fase máis delicada que é a fase de desescalada e onde non sabemos como vai evoluir. E tanto é así que os propios informes da Xunta son moi cautos a respecto desta cuestión e mesmo vemos que as previsións que se fan a respecto de como pode evoluir o virus son contradictorias, non coinciden porque evidentemente sabemos moi pouco de como pode evolucionar e nos pensamos que levamos feito un esforzo moi importante que hai que poñer por diante a saúde das persoas e isto é o que lle trasladaremos na xuntanza que hoxe manteñamos.